Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Cando transitaches por unha longa tortuosa vida, que ademais por circunstancias que non veñen ao caso, unha gran parte dela foi nómada, tes o privilexio de coñecer a moitas persoas en diversos lugares e con distintas culturas. Podo vos asegurar que este é o meu caso. O persoeiro do que vos falarei hoxe é unha desas persoas que deixa pegada, non só pola literatura, é un mestre da palabra, é un divulgador social e podería encher cuartillas cos cualificativos profesionais nos que brila con luz propia. Pero para min o máis importante diste tamén nómada persoeiro é a súa calidade humana. Por iso, para min é un prazer telo coñecido e un orgullo compartir espazo con el no noso grupo literario Nós, a xente do redor. Hoxe, nesta madrugada outonal, porei voz ao primeiro parágrafo do entrañable e emocionante relato O brazo executor, que Evelio regálanos no número 19 da nosa revista, para que todos, coa mesma nas vosas mans, disfrutedes da palabra deste mestre. O brazo executor, de Evelio Traba. Esteban Castro tiña a idade última de Cristo cando a administración provincial lle concedeu o posto de verdugo. Dado que a praza tiña un carácter hereditario, Esteban Castro viu a oportunidade apenas o seu antecesor don Desiderio Navarro morreu apuñalado na súa propia casa, sen deixar descendencia. Uns decían que por débedas de xogo, outros que se trataba dunha vinganza familiar. A viúva afirmaba que o asasino era un encapuchado imposible de recoñecer na oscuridade. Pero si un home de quen emanaba un fedor infame. Durante meses dixo que podería recoñecelo por ese bafo a medio camiño entre o estrume e a transpiración augardentosa. Queridos amigos, continuade con este relato que non ten ningún desperdizo e vos emocionará sinceramente. Gracias, Evelio.